Yo lo advierto porque, oye, ojo, tengo que dar el beso con la izquierda, o la mano con la izquierda. Soy Carmen. Hola, buenos días. Hola, presidente, buen día. Mira, una pregunta. Tú estás de dos. Hola. Mira qué cosas más bonitas tienen aquí en Opino. Tienes un poco de fama ahora mismo. Pero qué bien se están portando la gente, a ver qué pasa. Mira qué bien. Ahora, aprovechar os xoguetes os aproveitar. ¿Qué tal? Pequeña serpe. Sí, sí. Sí me gusta, coño. Estos son os xoguetes ben feitos. Xa 7 anos que estaba pedido dentro do Concello, e, bueno, pois agradecemos. O cheque infantil ten unha novedade este ano, unha novedade introducida pola Consellería de Traballo e Benestar, que significa abonar directamente o cheque infantil aos pais e as nais, que significa que sexan os pais e as nais co cheque infantil financiado con fondos públicos os que elixan a escola infantil onde queren levar os seus rapaces. Significa, en consecuencia, unha aposta pola conciliación e unha aposta pola liberdade dos pais para utilizar o diñeiro público no lugar na escola infantil da súa elección. E significa tamén, neste caso, un incremento do presuposto de máis dun 11% sobre o presuposto do pasado exercicio. Estamos, polo tanto, apostando claramente. Os datos son suficientemente ilustrativos. Unha escola infantil máis cada mes nos últimos 3 anos acredita que o esforzo das galegas e dos galegos empeza a dar resultados concretos e 2.400 novas prazas infantís nestes 3 últimos anos, cun incremento de máis do 40% sobre o ano 9, acredita tamén que somos capaces en Galicia de manter as contas públicas saneadas e de priorizar os investimentos en benestar.